Bos días, amigos de Enxogo. Pois a verdade é que se leva un pouco raro, non? Por non poder sair ao pabellón a adestrar, a xogar, non poder ir ao gimnasio para manternos en forma. Pero bueno, nos, gracias a Deus, temos aquí un pequeno gimnasio montado na casa, unhas poucas pesas, aí temos a Xeli adestrando un pouco. A verdade é que levámoslo ben, non? Estamos na casa, sabemos como temos que sacar os cans, como temos que sair a facer a compra soamente, pois hai que leválo como se pode. Solamente quería agradecer a toda a xente que está traballando, a todos os enfermeros, médicos que están aí facendo moito, e seguir así, por favor. Moitas gracias e cuidémonos.